tal, señoras e señores? Son as 6:22 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se aínda cometedes o error garrafal, a barbaridade, o que non vos vou perdoar na vida de seguirnos nas redes sociais, por favor, @Voltas co Prato, porque aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas maravillosas. E atención, porque hoxe volve unha muller internacional. Que pasen Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. E diredes vos, por que lle chama internacional a Lucía? ¡Ja! Porque Lucía, aí onde vedes, ven con un certo acento inglés americano, porque estivo en New York. Yes. Estiveches en Nova York de vacacións, non? Estiven. É que? Moi grande. Yes. Grande. Sí. Mima. Sí. É limpo, Está limpo. Está limpo. Sí, eu pensei que iba a estar todo porco, está limpo. Vale, está limpo. É ordenado. Sí. É ordenado, non? Estamos quedando atrás, hai que espabilar, concellos de aquí. Pero en que? Oja, pregunta importante, que tal as luces de Nadal? Viches algunhas a ainda non? tope. A tope? A tope. Mais que Vigo? Sabes que había un anuncio de Vigo? Sí, vino. Flipas. Espectacular eso, Sí. Sí. Retando directamente a New York. Como a Vigo non hai. No, é imposible. E tamén temos con nós coa Xulio. Claro, que non foi a Nova York. Que tal estás? Moi ben, aquí Pero bueno, és de Silleda. contigo, Pero esperando a que viñera Lucía. És un ame de Silleda. Home, claro. Tamén bo sitio. E ti de Arzúa. Recorda... Un pouco menos millor, pero bo sitio tamén. Bo sitio. Bueno, que temos máis presentacións do libro, que hai xente que está preguntando, temos máis presentacións. Por qué? Porque o luns imos estar en Bueu, creo que na Biblioteca Torrente vai estar, a partir das 7 da tarde vai estar ali Merchi, firmando, asinando, dando abrazos, bicos e o que queirades. E o mércores 18 van estar Xulio Mato e Begoña Vázquez tamén asinando. Que isto ao final non ven. Veremos a ver. Vou intentar ir, ainda non sei se pode ir, pero vou intentar ir. Vamos estar A ver se tamén vai dar. asinando ali a partir das 8 da tarde, en donde? En Silleda. No Concello. No Concello. No Salón de Pleno. No Salón de Pleno. Home, por Ostras, todo. entonces teño que ir, Ahora se dixeche que non E viñas. se me presento ao alcalde? Te lo complicado. Bueno, podo intentar. Eso, que ademais, atención, porque en vindeiras datas tamén vamos estar en Vigo, Así que Bueu, Silleda, Vigo, estamos chegando a todos os puntos de Galicia. Así que, por favor, mercado e libro e asinado, a ver cando vamos a New York, ca nosa querida Lucía Vázquez. Queres vir con nos a New York? A asinar Home, libro? claro. Sí, outra vez, No, vamos. es que fora ten que... Con vos vou calquera parte. Vale. Pois, señoras e señores, imos cociñar como sempre a ver que nos trae Isabel de Santa Comba. Son Isabel de Santa Comba, tiña un antoso ahora para a Navidad, facer de tronco de Navidad e quería que mo fixerades vos. Para a familia, que viñeran invitados, tamén para os fillos, que lle gustan moito así os dulces, e para que me axudaran eles tamén a facer así algo. De turrón, de chocolate blanco, chocolate negro, de avellanas, do que fora. Bueno, pois saludo ao home, á familia, aos fillos e a todos que me tenéis. Claro, é que xa estamos metidos nas datas, estamos metidos xa neses días Hombre. de familia, neses días de kilos, de máis, na barriga e nas cachas. Así que excesos, non? Luces Nas de Nadal, cachas. árbores, claro, porque pa onde vai? A min vaime pa aquí e pa aquí, Sí? Sí, eu encheo das pernas e de que da cintura. Ah, Sí, son un Michelin flotador. xa. Que Bueno, veña. Unha información que non era para nada necesaria. Que Isabel pedía un tronco de Nadal que está riquísimo, non sei que vai facer Xulio Mato. Un tronco de Nadal. Ves? Pero un tronco de Nadal súper doado que podes facer hasta ti. Ajá. E sobre todo ahora que empezan os nenos A estar na casa, as vacacións claro. en breve, e podo facer un tronco de Nadal Con sin galletas. masa, con galletas. Ah, moi guai. Súper sinxelo, que recorda un pouquiño a composición a tarta da boa, Ah. pero vamos construir un tronco. Sabes que a miña tarta favo, xa me trabuco dicindo favo. Sí, a da boa. A da boa, sí. No, a miña facía bizcochos. Bueno, pois aí está ese tronco de Nadal que vai ser parecido a unha tarta da boa que fai Xulio Mato. Lucía, Eu fago un clásico, o que facía a súa avó con biscoito. o de sempre, con biscoito. Bueno, biscoito facer só. con crema e con merengue. Vale. Xa vai estar o asunto moi interesante. Presuntos asuntos presuntos no Voltas co Prato. Señoras, señores, cociñamos troncos de Nadal, marchamos con Xulio Mato, de Silleda. Veña. Vamos. Fran Cañotas de Arzúa. Mira, Correcto. o meu tronco consiste
en galletas. Ajá. Que as bonas mollar en leite, que se nos gusta e non temos nenos na casa, podemos as mollar no licor, tamén nos Tamén sirve, queda vale? moi ben, sempre. Despois un recheo que é, mira, Que é iso? isto é unha crema que fixen con turrón de Xixona, doblando, vale? Ah, como fixeches? Pois simplemente desfixeno que queda así como unha terriña, botelle un poquinho de leite e quédanos esta textura. Ah, queda así. Claro, ves? Que rico, eh? Queda como mira, unha mira, pasta. mira. Unha pasta de turrón. O sea, que vai ser un... algo de Nadal con turronciño, non? Claro. Va, un tronco de Nadal con turronciño en vez de levar chocolate ou leva tamén chocolate? Sí. Ah, vale. Chocolate branco e negro, dos Por dous. dous. Moi ben. Claro. Mira, aquí teño turrón desfeito co leite. Entón, ahora vamos a botar un pouquiño de queixo crema. Ah, vai levar queixo, entón. Sí. O dela leva crema, o teu leva queixo. Queixo crema. Xa, bueno. Vale. Pero é queixo. Entón, mira, vámonos mesturando ben. Aí teño un pouquiño de leite a quentar. Ostras. E aquí vai levar tamén o chocolate branco derretido, vale? Ostras, Pedrito. Entón facemos así unha amalgama fabulosa. Como te gusta a palabra É que me amalgama? encanta. Sí, sí. Amalgama. É que soa tan De feito, amalgama. outro día que fomos a Arzúa, eu chegar á casa, preguntarme como se chama el libre e amalgama. En vez de anagrama. En vez de anagrama. Dixeches de amalgama. Dixe, que tonto estou. Bueno, a xente da casa que nos chame, como sempre, 664-483419, teléfono de voltas co prato, que podedes chamar para o que queirades. Queredes falar sobre o tronco de Nadal, queredes falar sobre outras sobremesas, outros doces de Nadal que vos gusten, aí estamos nós, para recibirmos cando queirades. Recordade que repartimos cartiños, 50 euriños dunha vez, e 50 doutra na televisión dos troncos de Nadal, de Galicia. Sí. Como? Dos troncos de Nadal, de Galicia. Madre mía. Que pasa, tío? Como Viches está? que tronco, viches que tronco. Sí. Viches que tronco. Mas é un ramalliño. Isto é carballo, chaval. Eso é un toxo. Isto é como o carballo que hai na miña parroquia en Santa María, que meu abuelo xa lle chamaba, seu bisabuelo xa lle chamaba o carballo de 100 anos. Pois E sigue aí. Pois non sei, esos chamámoslle carballizas. E son os que nacen de ninguén os queren. Exactamente. A mala erva tamén, non? Mira, A mala ves, erva. entón vamos derretendo. Non sei se se ve, quentei un Sí. poquinho de leite só. Entón xa vamos derretendo o chocolate. O chocolate branco, non? Eso, Hola. Con cuidado sempre de non arrimar moito lume para que non se nos queime, vale? Entón agora xa esta crema tamén vai para aquí. Aí non pasa nada porque mestures o leite co turrón coa crema quente, non? No, no. A parte máis porque vamos, temperado. no, que porque está- vamos a refriar enseguida. Vale. Mira, mesturamos. Hola. Esto xa está riquísimo, É que esa pasta, eu uso esa pasta co goloso que son, esa pasta xa metía na boca así inteira. Bimba! Ves? Bimba! Queres probar? Bimba! Queres probar? Claro. Pois, se ves así llena doche. Vale, pero isto está lo facendo hoxe. Xa, bueno, pero oye, queres probar? Douche a probar, De momento, no, Toma. de momento vou ir con Lucía. Toma, proba. Vale, ven, un poquinho nada máis, un poquinho. Ese Que xa, ten un moita carga calórica, Xulio. Bueno, xa estamos. Ahora preocupache. Buah, está buenísimo. Está boísimo, Oh. verdad? Entón, mira, ahora vouche contar só como vou facer. No. Mira. Que sí, mira, metemos... Está buenísimo, Mollamos a galleta no leite, E vale botamos empapando. un pouquiño e xa colocamos aquí. E vamos facendo unha pila, Vale. Vas montando unha tras outra. unha Vale, tras vale. outra. E despois isto vou no girar, vou no deitar para facer a... Xa podes marchar. Moi ben. Pois veña, vamos deixar a Xulio aí apilando as súas galletas e imos coa muller que está facendo ruido no plató con Lucía Vázquez. Estou montando as claras. Oh, en el fin de semana, en el fin de semana quiero vacilar. En el fin de semana Esto é un quiero bizcoito bailar. Estás Clásico, montando aí. clásico. As claras. Estou montando as claras a punto de neve. Temos Vale. aquí as semas. Moi ben. Por aquí podes ver que xa teño o almibre que mira, xa se derreteu. Ah, vale. Xa o vamos a apagar. Isto é o almibre, o de aí? Sí, así xa nos vai arrefriando un pouquiño. Auga con azúcar, na mesma cantidade de auga. e de Isto de aquí azúcar. arriba, para a xente da casa. E aquí ten E aquí estamos. leite infusionando con que Exacto, limón e canela. Estamos infusionando con limón e canela, Limón e canela. que é para crema pastelera. Canela en ramo. Entón, podes ver que xa temos as claras a punto de neve. Non imos poñer de sombreiro polo que pode pasar, pero estou segura que aguantaba. Intento. No. Veña, Bueno, Lucía. por favor, Lucía. Pois a ti. Vale, veña, eu arrisco, polo programa, Ti arriscas. A ver. Veña, que salimos en todo. Xa fei. Estaba ben feito. Xa fei, vamos. Vamos dar un aplauso a Lucía, que montou ben. As claras ao punto de neve e aguantaron sobre a miña cabeza. Aguantaron, Pero hai que eh? min.
Veña, entón, os Ahora vamos ovos. a mesturar. Temos aquí as semas do ovo, imos de botar 3 cucharadas grandes de maicena, ou 6 pequerrechas, neste caso. Vale. Imos de poñer tamén 5 ou 6 Oh, que cucharadillas se bota, Lucía, Lucía! Buah! Eso que me pasa a mí, Ala, Lucía. fai festa. A ti xa te pasou, Que me pasa a min, No, por eso escoitade digo. unha cousa. A ver, levanta aí, Estou levanta aí. empezando a pensar que este lado, esta cociña está maldita. Porque onte tamén a liou Begoña aquí. Cuidado, Que Cayeta, va? non apoyes. Sí. Ainda me vas queimar. No, tranquilo. Onte xa liou Begoña, ahora lía a ti. Xa está. Bueno, todo ten apaño. Todo ten arranxo. Escoita, queres que chama a convidada agora que estás limpando? Veña. Vamos a chamar. Recibimos cun fortísimo aplauso a Isabel de Santa Como. Un aplauso para ela. Vale, Isabel, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Benvida. Bien, gracias. Carmen, mira, acabamos de liar un pouco aquí na cocina. Pero se nos botou Suele pasar. por fora do cazo, fervexe, Suele sabes pasar. como vai o conto, bueno, pasóusenos. Sí. Vale, resulta que Isabel de Santa Comba pedíanos o tronco de Nadal, non? Sí. Querías unha sobremesa así de Nadal, pois temos 2 troncos de Nadal. 2, para ti. Bueno, mellor. Distintos. Mellor, non? Mellor. Vamos ver de Lucía, ven, vente comigo. Arrímate. Lucía, antes de nada, eso te lo que ter fervendo ou algo, está apagado, eh? No, está ben, xa. Vale. Xa se derreteu. Contalle a Isabel logo. Eu vou Lucía. facer un tronco de Nadal clásico. Entón, estou facendo o biscoito. É un biscoito deses básicos clásicos de toda a vida. Unha plancha. Teño aquí as semas, coa maicena, un pouquiño de vainilla, o azucre, e xa está. Entón, Vainilla que tamén remesémolo. botaches por fora. Que pasa? Non é broma, Ti date conta que estou en crise pós-vacacional, Caña? verdad. Que ten un pouco de piedade, comigo. Enténdote de cando volvín eu das vacacións. Biches. Sí. Ahora, ímolo mesturar coas claras. Ti sabes facelo, Isabel? Eu no. No, o sea, ti sabes comelo. Eu sei non comer. Eu facer nunca o fixen. O Vale, tronco vale. nunca o fixen. Nunca o o fixeste. fixen, Esta no. é unha receita que a xente lle ten un mogollón de medo. É unha Sí, que me receita parece eu lle moi digo a difícil xente de que a faga na facelo. casa porque sabes que é super sinxela, Isto xa está. Pero Xa que temos. conste que Xulio di que é máis fácil o del que o dela, Xulio di que é máis Xulio é fácil. Fácil non pode ser. A ver. Eso di el. Ímolo Bueno, ver. de Xulio tamén ten boa pinta. Ímolo ver agora. A ver, entón, cal é o seguinte paso unha vez que mesturas a clara montada? Facemos a plancha, xa está, a masa xa está feita, mira que sinxelo. Hola. Sí, pero hai que batir ben as claras, Hai que batir ben as claras para que derreta ben, o sea, para que levante ben a clara e hai que mesturar ben, blanquear a sema co azucre. É o único truco que ten. Vale. Entón, agora estiramos un poquinho Entendo que vas querer ir ao forno. e queremos ir ao forno, claro. Queres ir abrir o forno? No, igual a lío tamén. Non te preocupes, muller. Espera a ver que nos diga ela, ponte cada vez, espera que nos diga ela, pero va a ser encargado. Vamos alá, Abre o sí. forno, veña. Canto tempo e temperatura vai estar ese forno funcionando? 180, 15 minutos. 180 graus, 15 minutos. Faise rapidísimo. Vale. Fíjate que no tempo no que se fai, imos facer a crema pastelera. Entón vas querer un pouco de maxia, non? Vou querer un pouco de maxia, tampouco moita, pero un pouco. Pois un pouquiño de maxia para Lucía, porque o día ademais non é ninguna tontería, e vou marchar con Xulio Mato, veña. Vamos para lá, arrímate aí a Xulio Mato. Hola, Isabel. Hola, Que che Xulio. conte, Benvida. porque di que é fácil a súa. A mí é que máis fácil non pode ser. Este é para facer cos nenos ou nun apuro que tes invitados extra e dis, pois non me chega co que teño, vou facer un tronco de Nadal. Mira, aquí teño unha cremiña que é turrón deste blanco, Parben. sabes, de Gijona, chocolate blanco e queixo crema. Entón quédanos esta Así, textura, así, textura. un guento cremosiño. É que o que Entón, mira, fixo vamos foi- mollando. Espera, que a min parece moi curioso, o que fixo foi co turrón de Xixona, desfixo todo con un pouco de leite, non Eso, dixetes? desfíxeme Un pouco de como leite queda con así leite. como... Claro, e deixou como unha terroso, pasta. E queda unha pasta. Entón, mira, Curioso. e agora con isto que vou facer é... Vou parar A xa, galleta porque simplemente mollada. A galleta mollada en leite ou en licor, no que máis nos guste. Mira, e agora isto con moito cuidado, agora é cando a podo liar eu, que son bastante dado a liala. Ai. Pero temos que traelo, ímolo traendo. Bueno. E aí está. Vale, mereces un aplauso para Xulio Mato, veña. Gracias. Mereces un aplauso. Bueno, ahora que vamos a facer é, con isto que nos sobra, vámoslo cubrir todo. Vaya E bombaza agora, calórica, o que ideal ben é iso unha con sobremesa, naranja. cañotas. Aquí No, non se que pode sí, a mí me gusta. Deste para comer un trociño pequeno, No. A min eso. Isabel para o Nadal ou ten carga calórica e encheche ben o bandullo non vale.
Home, claro. Vale. Mira, aí estou de acordo contigo, Cañete. Que, por favor. Moi ben, Mira, esto despois vai levar chocolate por riba. Tamén. Claro, vamos a hacer un tronco. Algo máis? Nada máis, chocolate, bueno, vamos a poñer algo de fruta para as conciencias. Bueno, para que parezca un pouco Para sano. adornarlo. Para adornar. Bueno, esto ahora, despois desto, que deberíamos facer é metelo no congelador unha horiña, vale? Para que nos colla estructura que, Sí, porque que non esa está estructura collendo. está un pouco daquela maneira. No, pero bueno, non te preocupes que vais a ir, xa verás. Isabel, vouche preguntar neste momento do programa cal das dúas receitas levarías ti para a terra das vacas e os cubatas, para Santa Comba? Pois moi difícil. Xa, deso se trata. Bueno, poñencho eles, non eu, Eu, así sin probar, nin nada. É que o de Lucía, bueno, é o típico, o de Xulio é É máis novedoso. máis sinxelo. novedoso, Prefires máis... pensalo? Ali na esquina, de pensar? Sí, pensarei no despois. Pois entón vai para a zona de sufridores, para ali e despois chamámoste, vale? Vale. Un aplauso para Isabel, que está connosco na Televisión de Galicia, dende Santa Comba. Bueno, polo visto xa hai máis de 2000 anos había costume de queimar un tronco a noite de solsticio de inverno, 21 deste mes, pero co paso do tempo xa non tiñamos tantos troncos pola casa e houve un francés moi espelido que argallou unha solución alá polo 1800 e pico. Xa choveu, E o resto é historia. A este lado dos Pirineos temos unha versión de biscoito en rolo que se toma todo o ano, pero a tradición de tronco de Nadal está moi estendida. O tronco tradicional faise con biscoito xenoveso, que fai hoxe Lucía, pero se andades mal de tempo ou non tedes maña, a proposta de galletas de Xulio, se sodes máis maiores que el, non desmerece nadiña. Os recheos son sempre algo rico, pero o cholla é facerlle ben a cobertura para que se asemelle ben a unha hacha. Serán capaces os nosos cociñeiros, verémolo nun momento, por eso queden na galega. E se non, mirade tamén en arroba voltas co prato, que sempre está aí. É así. Vamos ver como vai o de Lucía, se pasou a maxia, se saiu do forno ou non. Lucía? Como estás? Moi Mira, ben. aí está o forno. Aí está. Vamos alá. Ese sona a año que vai morrer ahora polas festas, Home. Ese año... Madre mía. Eres un dramas. ¿Cómo te pos, Vamos a sacalo. Ala, como cambiou o conto. Aí vai. 15 minutos maravillosos, 15 minutos maravillosos. Maxia da boa. Cada ano faz máis maxia. Deso se trata, fixadevos, Pero mira como quedou, é unha plancha que é maravillosa Queda para calquera preparación. un biscoito que se ten que estar. Boísimo. Que buscas? Que Mira. buscas, Lucía? Busco que tiña por aquí un pano, e non o topo. Será este? No, este. Porque mira, Pero cando ti queiras, mira, vamos a facer un pequeno truco. Vale. Ponemos un pano limpo para enrolar. Entón, ahora damos así a volta. Vale. Sacamos o papel de forno. Neste momento, ainda está quente. Entón, se non temos todo preparado e non queremos que se nos estrague despois, que nos rompa, coa axuda do pano, doblámolo mentre está quente. Porque é máis maleable, non, despois se non racha. Exacto, entón Vale, despois, agora podes esperar así, incluso podes a volver a estiralo, que xa non che vai a rachar. Ala. É o mellor truco que hai. Ese truco, sabedes que iso di Lucía? Non é tontería. Exactamente. E Lucía, cando volve de vacacións, ainda ben máis inspirada cos seus trucos. Lucía, un truco que merece a pena para a xente que fai cociña como a ti. É un truco maravilloso. Bueno, pois iso, que xa sabedes, mentre está quente, poñedes o pano, dades a volta, e así é moito máis fácil de Claro, e así, por enrolar e exemplo, desenrolar. o que son coitos de familia e fai varios, pode facer o biscoito o día antes, deixa enrolado, Ajá. e despois só ten que facer a Como chupa crema. almibre, mira. Mira como Ahora chupa almibre. emborrachámoslo un pouquiño, Bueno, para que este ben pero pode blandiño, botar ben tenriño. o cazonteiro, Bueno, tampouco é tanto. Como non? Pero E é agora moitísimo. vamos a poñerlle a crema pastelera. É moitísimo. Que te parece polo momento? Moitísimo. Moitísimo que? Almibre. Bueno, Cual, se dis ti? A mí pareceme que está ben, que vai estar moi bo. Hola. mira, para a crema é unha crema clásica. Fervemos, fusionamos o leite coa canela e o pel de limón. E despois temos 4 xemas, 2 culleres de maicena, 3 culleriñas de azúcar e un pouquiño de vainilla. Quen non lle gusta vainilla, non lle pon. Quen lle guste outro aroma, outro aroma. Ai, a mí esa crema vai me gustar, porque leva todo o que me gusta. Mira que cremosiña. Sí, Queres sí. probala? Vale. A mí, mentre me deades a probar las peiradas, ima canta. Que pasa? Gústache con chocolate? Pois Que aquí feliz. mesmo podes meter chocolate. Que feliz son neste programa, Boa. Boa.
Moi ten ben. unha textura super chula, Pois xa o super temos. cremosa. Sí, sí. En serio, A que ten que ter. Sí, sí, está moi bo. Moi, E moi bo. agora, Moi ben. Pois mira, dalle unha voltiña porque teño que marchar con Xulio Mato. Mira, fixádemos. pin. Claro, xa ten a forma de rolo que lle deches antes. Cuidado que se che abre, cuidado. Exacto. Non abre de todo. Ten a forma de rolo que lle deches ti antes, xa Acomodas aí previamente, un non? poquinho xa está. Exacto. E Bueno. agora mentras vou facer o merengue. Pois marchamos con Xulio Mato, veña, a ver como vai el coas súas galletiñas. O meu amigo é pasteleiro. Que é o teu amigo? Que é o teu amigo? Pasteleiro. É pasteleiro. O meu amigo é pasteleiro. Este é o meu amigo pasteleiro, eh? Señoras e señores. Vaya pasteleiro. Bueno, Vaya pasteleiro. hai que intentar. Bueno, mira, este é un Hola. tronco. Bueno, esto que tes aquí non estaría se o meteremos no congelador, vale? Quédanos todo recollidiño e quédanos todo ben. Entón, botamos o chocolate e con tenedor, axudámonos, e vamos facendo as formas. Pero que paso? Faulle as formas da madeira. Pero que forma... Xa verás. Por que te ris? Ignorante. Pero vamos a ver, oh. Mira, esas formas... Pero pasas o tenedor, que lle mira. fago e queda así. Xa, claro. Claro, é verdad. Isto parece unha hacha. Eso é unha hacha de madeira. Ti, como non vas á leña, non sabes Non que que vas a defender troncos, ti. Eu sei defender Porque eu troncos sí, e presentadores tamén. Tamén. Bueno, mira. Veña. No, vamos a dar cartiños. Vamos a dar cartas. Por 50 euriños, vou veña. decorando. Contádeme que 3 ingredientes leva o recheo de Don Xulio Mato. Turrón de Xixona, chocolate branco e queixo crema. Moi ben. Turrón, queixo e chocolate branco. Non hai máis. Turrón, queixo e chocolate branco. 664-483419. Chamade a voltas co prato e decide se isto parece un tronco. Mira que rirse do meu chirme. Non parece un tronco. Paspán. Non parece un tronco. Como non? Vamos a ver. Mira a foto de atrás. Ah, pero a foto de atrás é un tronco destes tamén. Non un tronco de leña. Home, pero ti queres comer leña? Só che vou dicir unha cousa. Como di o programa, que pasa, tronco? Madre mía. Bueno, e agora vamos a decorar como máis nos guste, vale? Metemos un poquinho de menta, metemos... E agora teño un ratiño para enredar. Que conste que son dos que pensa que vai estar bo, eh? Pois non parece. Pero como non parece un tronco... Gústame meterme contigo, xa sabes. Xo sei. Veña, imos a Zas. Rosa, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. A ver, contame se en Zas ou na túa casa sodes de facer tronco de Nadal ou non? Pois a verdade é que non, nunca o fixen. Home, Bueno, pois mira, tes aquí dúas receitas maravillosas, sobre todo a de Xulio, porque é tal cual a hacha que metes ti na cociña. hombre, Estás vendo? Isto Ten boa pinta de Xulio e a de Begoña tamén. Bueno, é Lucía, pero son primas, entón... Lucía, perdón. Igual as confundiches. Digo, que carga calórica ten isto para meter na cociña de leña, Xulio? e que carga mental ten este? Veña, meter na casa. Rosa, por 50 euriños dime os 3 ingredientes que leva o recheo do tronco de Xulio Mato. Turrón, queixo, Chocolate. turrón, Chocolate. queixo e chocolate. Moi ben. E chocolate. Moi ben, Rosa. Moi ben, pois 50 euriños que van para Zas, que pasedes unhas boas festas, vale? Igualmente para todos. Veña, un bico grande, ta logo, Chao. chao. Pico, hasta logo, hasta logo. Chao. E que Mira, isto- agora vai parecer unha hacha nevada. Ah, correcto. Sí. Está como cando queima, sabes que ás veces quedan blanquiñas. Pues igual. Está como cando vas ao monte que nevou. que non pillas o... Exactamente, tema. vale, pois nevou Mira na que hacha de bonito, Xulio. aquí está Vamos a dar un bonito. aplauso a Xulio, Ole. veña. Aí está, Madre mía. este pobre home. Madre mía. Antes de ir co público, voulle preguntar, Lucía, Dígame. ti vas ben, ou? Eu vou ben, sí. Sí, necesitas algo? Home, cando queiras vir por aquí, acabamos. No, pero primeiro teño que ir co público, vale? Ah, vale. Veña, pois imos con Isabel de Santa Comba. Vamos co público. Vamos. Oh, te lo va a partir. Temazo, eh? Estado Combo dominicano, eh? Ai, Home, mira, baila. es. Fin del combo. Mira, estamos vendo aí os dous troncos. Vouche preguntar a ti. Parece unha hacha de leña, sí ou non? No. No. Home, é que hacha de leña é esa? Tal cual. Tal cual. Ten moi non sei, boa pinta. É moi bo, o aspecto é moi bo. Ten Eu moi iso boa non, pinta. non o nego. Agora,
así como Deus sí que lle deu a Xulio o don De aguantarte de a ti. cociñar, non lle deu o don pois de esculpir cousas, nin de pintar. Pero vamos a ver. Non eras bon plastilina no cole, Xulio, sí. Pero non é como ese. Porque foi un que che copiaron a ti, seguro. Non, porque é así o tronco de Nadal. Bueno, veña, contame, Pouca calle como os ten. ves que che parecen? Crees que algún che vai gustar máis que o outro, non? A ver, o de Lucía é como máis típico de Xulio que nunca o vin así con galleta. Entonces, non sei. Tes dudas. Teño dudas. Teño dudas, porque o de Lucía si é máis o típico. Pero vamos Eu a non saber digo depois o sabor. Eu non digo nada. O de Xulio sí que ten moi boa pinta. Va a ser tía que xulgue. Va a ser tía que xulgue o que pasa aquí hoxe. A ver. Igual ten moi boa pinta e despois... Correcto, igual o de Xulio parece moi ben e despois é un Despois desastre. é Mira, unha hacha. Unha hacha, e sabe a hacha, verdad? Queimada, exactamente. Pois veña, imos ir con Xulio Mato, vamos. Vamos a dar un aplauso que está con nós con a Voltas co Prato de Televisión de Galicia, veña Santa Comba. Ponte aí ao lado de Xulio. Pois aí está a miña hacha. Que non te fijache, pero cando enfocaba a cámara sí que parece unha hacha. Sí, vale, perfecto, Xulio. O que ti digas. Vale, Si ti gracias. pensas que é unha hacha, o sea, si ti pensas que é leña... Isabel, algo sí que parece un tronco, verdad? Sí. ¿Verdad? Sí. Vamos a Un ver. tronco de Navidad. É correcto. Gracias. Bueno, sí que che quedou bonito, é certo, Gustou. eh? Moi bonito. Quedoulle bonito, así que lleimos dar un super aplauso a don Xulio Mato, un artista da cociña e das creacións arquitectónicas. Aí o temos. Vale. Imos con Lucía, ven. Vamos ver de Lucía. Atención, porque Lucía non ven aquí para facer tonterías. Lucía sacou Depende do día. Sacou o soplete, bótate pa diante. Vamos alá. Sacou o soplete e creo que vai queimar o merengue, non? A ver se parece un tronco. Meca. Aí ves. Vai che dicir que non. Como non? Aí É ves. que nunca ve. Un É que tronco, nunca vai este ao sabe monte. o da lareira, mírao. Ves. Ahora que? Este é o tronco capola. Este é un tronco con unha poliña, sí, aí está salindo outro de aí. Ver, mira como lle dá todo. Hola. Ala. Vamos a dar un aplauso a Lucía, ¡Qué artista! ¡Qué crack, Muy bien. Moi ben. Quedoulle moi ben, así que imos facer a pregunta de concurso. Atención, por 50 euros, xente que está na casa, con que está recheo o tronco de Nadal de Lucía? Con crema pasteleira. Que sabe, Isabel? Crema pastelera. Moi ben. 664 48 3419, chamade a Voltas co Prato. 50 euriños en xogo, con que está recheo, con crema pasteleira. Así que, Isabel, cando queires, pasas por aí, vas para a esquina de probar. E chegou o teu momento de gloria. Que é o mellor momento do programa, este. O de comer, O non? de comer, exactamente. Cando Vamos a queiras, empezar polo de Lucía. por onde ti queiras. Eres aquí a que manda a convidada. Así que, Isabel vai probar. E nós imos repartir cartiños, imos a Guitiriz. Bea, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, Non sei se eres larpeira aquí como a nós ou ti pasas do tema. sí, la feira. E o tronco de Nadal coñecíelo ou non? Sí, E que tal? Como te levas con el? moi ben, Moi ben. fenomenal. Sí. Vouche facer outra... Vai probando outro, se queres tamén, o de Xulio. Vouche facer a probar. pregunta do millón. Bea, Dime, o tronco de Xulio parece madeira ou non? parece. Bueno, Bea, por Muy favor. bien. 50 euros. Veña, este é de verdad. Con que está recheo o tronco de Nadal de Lucía? Con crema pasteleira. Moi ben, aí está, 50 viños que van. Para Guitiriz. Un bico grande, vale, Bea? Gracias. Veña, hasta loguiño. Chao. E agora sí chegou o momento de Era Isabel. o único que non ve un tronco aí. Bueno, ela tamén dixo que daquela maneira. Isabel de Santa Comba ten que decidir quen gaña o a Voltas co Prato o día de hoxe. Ai, Dios. Que? Complicado, Complicado, pero vamos a dar o voto a Xulio. A Xulio Mato, aí está, co seu tronco. Bueno, señores, ata aquí chegou a Voltas co Prato de hoxe. Queden na Galega, como sempre. Queden con Hora Galega, vémonos mañán con máis receitas no Voltas co Prato. Chao. Se le fue hasta el tronco, se le fue